Imos empezar esta lección, este tema, non? Sobre a cidade en xeral e sobre a cidade da Coruña en particular. Porque se algunha ventaxa temos no mundo do urbanismo é que o libro, que é a cidade, é o máis completo. O libro da cidade existente é o máis completo que se poida ter. E aquí temos a sorte de ter unha cidade na que as señais, o que son as pegadas, non? Das diferentes técnicas urbanísticas, dos diferentes instrumentos, están escritos. Só temos que saber lelos. E o reto que nos plantexamos é aprender a ler no texto da cidade todo ese conxunto, non? Todo ese corpo de coñecimentos, de procesos, non? Que se van acumulando e que forman parte da realidade. Porque na cidade hai unha organización do espacio, como tamén hai unha organización do tempo. E a organización do tempo e a organización do espacio son construccións sociais. E como tales temos que velas en tanto que nós, como profesionales, como técnicos, estamos inseridos en esas, digamos, construccións social que é a construción do artefacto máis complexo que se ten desenvolvido na historia, que é as propias cidades, non? E sobre as cidades vamos a falar dos límites. A idea de límite que nunha economía ou nun pensamento neoliberal está moi desprestixiado. Parece que non hai límites, non? En ningún lado. Evidentemente, os límites sempre existiron. E os límites definen ámbitos de existencia, ámbitos de dereitos, ámbitos de non agresión, ámbitos, ao fin e ao cabo, donde a línea límite constituye pois unha marca vermella que é inamovible para o conxunto do corpo social, e o respeto dos límites é esencial para a convivencia e foi esencial sempre para a construción da cidade. Os límites delimitan, e valga a redundancia, non? O dentro e o fora, non? E, polo tanto, no que é a cidade, delimitan espacios xurídicos diferentes, de tal maneira que os que viven dentro teñen un estatus. Os que viven fora teñen outro. Hasta fai pouco na Coruña, os que vivían fora, que decía un concelleiro, non podían entrar no centro da cidade en transporte público, porque seguía tendo unha idea de cidade do siglo XIX, como si os que viven fora de unha circunscripción administrativa municipal xa non foran cidadáns, e son cidadáns. Son cidadáns da cidade do século XXI. Iso fai que o seu estatus sea diferente, aínda que non este recoñecido institucionalmente en ningunha institución propia. Vamos a ver unha primeira imaxe na que tomamos un
pequeno esquema do que é a cidade europea. Evidentemente, en isto vou a ser moi eurocéntrico, no sentido de que vivimos en cidades europeas moi diferentes, non? O que son as cidades de Mesoamérica, as cidades orientais, non? Que teñen outras visións, son produto de outras concepcións do mundo, de outras relacións sociais moi distintas, non? A cidade europea ten un núcleo, un ámbito delimitado, ten uns campos comunais e ten un territorio que a rodea, que son os campos nos que a cidade se abastece. Ese é un esquema, un simple esquema. É un lugar do poder. É o lugar do poder. O límite na cidade de orixe medieval europeo, a época por antonomasia de creación urbana en Europa, é o medioevo en contra do que digan os renacentistas ou os que elaboraron esa categorización, porque en esa época é precisamente na que se crean centos de cidades en toda Europa, de acordo con un modelo que se repite unha e outra vez en todo o continente europeo. O límite está definido pola muralla. Unha muralla de lienzos e torreós, como esta imaxe do século XVII, na Coruña, ou esta outra, onde se ven os torreós da cidade bella, que vou chamar sempre cidade, ou nestes maravillosas cartografías que a partir do XVII se desenvolven como resultado, como antes decía, de que hai un momento de ruptura total na visión do mundo derivada de desenvolvementos técnicos, pero tamén dos descubrimentos, non? Entre comillas, de descubrimentos do continente americano e, polo tanto, da necesidade de cartografiar todos os espacios que están sendo desenvolvidos, sendo colonizados polos imperios europeos. Este plano de Teixeira, onde se ve a cidade, non? Se ven, o que decíamos aquí, as áreas comunais en torno á muralla e un pequeno arrabal que xurden en torno aos camiños de saída da cidade. É o que corresponde ao que é hoxe coñecido como a cidade vella, non? E donde o poder é o poder municipal, é o poder dos cidadáns que viven no interior desta cidade e que teñen un estatus xurídico diferente aos que viven fora. Uns son cidadáns, outros poden ser servos, os que viven no campo, os que traballan no mar, non teñen as mesmas consideracións. Iso é importante telo en conta para entender o que sucede en esta cidade. Bueno, no interior da cidade, a inmensa maioría dos edificios son de carácter, son viviendas, é onde vive a xente, son residencia, uso residencial, chamaríamos hoxe. Hai algúns, en esta imaxe da Coruña do século XVIII, evidentemente retocada, non? Aquí está a imaxe orixinal, aparece unha pequena iglesia e aparece
un primeiro asentamento, só vou enfocar ese primeiro asentamento, para ler neste texto, que é unha representación gráfica do 18, a que se incorporou un elemento fundamental para a lectura da cidade ou a lectura do territorio por parte dos profesionales do urbanismo. Refírome ese elemento ao parcelario. Observemos este parcelario. Este parcelario que emerxe en tanto que simplemente tomamos as líneas divisorias dos diferentes solares, as remarcamos e observamos isto que vemos aquí. Vemos como os edificios aparecen agrupados cunha enorme sistematicidade. Non é algo ao azar, senón que están colocados de un determinado número, dun determinado xeito ao longo deste trazado. Todos estes edificios, se pudiéramos velo, teñen un frente libre e teñen outro frente traseiro tamén libre. Un mira hacia o interior da cidade ou hacia o interior do organismo urbano, outro mira cara á bahía. Hai un frente principal e un frente secundario, que non é o que hoxe entenderíamos o que é diante o que é detrás, na maioría dos proxectos arquitectónicos de hoxe, senón que responde á preexistencia clave en todo agregado urbano, que é un camiño que une dúas polaridades. Hai unha polaridade esencial en este tecido urbano que é o areal do Parrote. O areal do Parrote márcanos a través dunha curva de nivel. Prácticamente esta rúa é plana, un camiño que dirixe hacia ese areal que é o máis protexido de toda a ensenada, de toda a ría da cidade da Coruña. Hai outro similar enfrente, na zona de Xoés, en Mera, que son ámbitos protexidos dos ventos do noroeste, dos ventos do oeste, e que os converten en ámbitos especiales de asentamento da población. Ben, este trayecto, ou este outro trayecto, van a ser claves para entender como este punto ao que parecen dirixirse todas as parcelas ou solares, non, que aparecen en torno á iglesia, é un punto singular. É a cota máis 15 de este espolón que toma o punto máis próximo aos dioses como lugar do sagrado. Sucede aquí e sucede na iglesia, na outra pequena iglesia de Santa María, na cota 25. Bueno, cada edificio no século XVIII está delimitado por unhos muros, que son muros medianeiros, por dúas paredes laterales, cos edificios colindantes. E esas paredes colindantes sitúan o límite, insisto no tema de hoxe, que é o tema do límite, non? De cada un dos edificios, e neses muros non hai ningún oco.
E ese é un tema esencial na cidade europea, que para que se podan agregar os edificios ten que haber un acordo, transmitido de xeneracións en xeneracións, donde esa agregación toma ese muro como elemento común, de tal maneira que estas paredes laterales comúns, non, permiten organizar todo un frente de edificios adosados a un e ao lado e ao outro, a un e ao outro lado, na marxen de un traxecto, que este, non? Toda unha serie de edificios de xeito que estes edificios van a ter un grado de continuidade, contiguidade e continuidade a este largo, non? Polo tanto, aquí se empeza a ver, non, a presencia de un trayecto que é a base, que é unha vía de unión que permite conectar todos os edificios entre sí, non? E, ademais, permite entender que non hai ningún edificio que non teña acceso a un trayecto que é un elemento común a todos eles, non? Ese trayecto, ese recorrido, ese camiño, non? É a primeira estructura antrópica no territorio, antes da edificación. Antes de edificarse, hai un recorrido. Hai que chegar a algún lado. E ese camiño, a base, digamos, de experiencias, se vai convertir en un elemento estructural, fundamental, no que é a construción do organismo urbano. Outro aspecto. A maioría, inmensa maioría de todos estes frentes teñen unha característica que están dispostos según módulos, según unha modularidade, non se dispoñen de calquer xeito, non? Senón que se dispoñen dunha modularidade de tal maneira que precisamente isto vai a ser clave para leer e para entender no tempo, digamos, os diferentes tipos de edificación que aí aparecen. Esa modularidade, cando se produce, como é o caso aquí ou como é o caso en outras áreas da cidade, e se mantén, nos indica non só un mismo tipo, sino un mismo tempo. É dicir, os edificios se construyen no tempo, de acordo con determinados tipos edificatorios culturalmente asumidos como elementos que van a servir de hábitat á población. Este é unha imaxe sobre a planimetría actual, donde xa se ve que houve modificacións no parcelario, é dicir, que se uniron dúas pezas formando unha mazán máis ancha, un parcelario máis ancho, en algúns casos se dividirían, pero en calquer caso todas elas teñen unha forma igual. Son formas rectangulares, son formas que son os muros medianeiros están perpendiculares ao camiño, excepto aquelas parcelas que son aqueles camiños que son de algunha forma sinuosos, non? En fin, se trata de ver que hai unha relación directa entre o camiño, non? A parcela
e o terceiro elemento fundamental, que é o tipo edificatorio que se vai a introducir en esa parcela. Modularidade de distancia entre muros, modularidade no que é os tipos edificatorios que se despliegan, e neles os vanos e os ocos, os macizos e os ocos que se abren. E así vamos a ver imaxes que nos van poñer en evidencia como a historia da cidade, digamos, ten unha dimensión de continuidade moi forte sobre donde se recollen continuamente as experiencias anteriores. E esa modularidade é o que vai permitir precisamente a variedade. Dentro deses límites, que van a ter un rol moi importante, ese límite da medianeira, que ao ser común a dúas propiedades, non vai ser tan fácil eliminala, a non ser que se vayan unir dúas parcelas. Son muros de 63 centímetros que foron medrando sobre a parcela orixinal, ocupando o que se chama área de pertenencia traseira, e que chegan a ter medidas de 30 metros de profundidade ou 20 metros de profundidade e anchos frentes ás rúas entre 3,5 metros e 6 metros, aproximadamente. Bueno, esta cidade de orixe medieval é esta que hai aquí, pero os desenvolvementos do que non era cidade e que non se vai chamar cidade hasta o triunfo do grupo social que vive aquí e a súa toma do poder na Revolución Liberal. Este grupo social eran pequenos comerciantes, pequenos tendeiros, era xente que non estaba, digamos, introducida na cidade, era o arrabal, e como tal é tratado en toda a planimetría e en todos os textos hasta o século XIX, que se empeza a chamar Cidade Baixa. Por primeira vez aparece asignado o nome de cidade. Que pasa? Por que sucede eso? Sucede porque hai un momento de ruptura, como hai hoxe en día, como sucede hoxe en día. Hai unha crisis derivada precisamente dunha modificación da visión do mundo. Isto vai ligado a, evidentemente, como comentamos antes, o nacimento do imperialismo en Europa sobre, digamos, todos os territorios colonizados a partir do século XVI. Polo imperio do Reino de Castilla, polo imperio británico, polo imperio francés, polo imperio irlandés, de tal xeito que o Atlántico pasa a ser outra cousa moi diferente do que foi hasta finales do século XV e inicios do XVI. Pasa a ser un campo de batalla entre os diferentes imperios. Quen controle o Atlántico controla o que hai alá e que se está sometendo a un proceso de colonización enorme. En ese momento aparece precisamente algo moi importante. As murallas da cidade medieval
vanse modificar por outro sistema. Xa non son só murallas. Hai murallas, hai baluartes, hai fosos, hai toda unha cantidade de elementos que conforman un sistema de fortificación que os holandeses primeiro e posteriormente os italianos, os holandeses, os franceses chega a definilo como o sistema Vauban, de tal forma que todas as cidades dos bordes dos novos estados absolutistas se rodean das murallas non para protexer a estas cidades, non, para protexer a cidade central, a París, no caso de Francia, a Valladolid ou a Madrid, no caso de España, a Londres. É un momento de creación de cidades que non son cidades, no sentido primixenio, son plazas fortes. A Plaza Forte, aquí temos o mapa da península, con todas as plazas fortes que hai a mediados do 19, que protexen o poder real, que está en Madrid. Madrid non ten murallas. Non as ten, nin as tivo. Para que as que xa as ten aquí? Esa é unha nova función que teñen todas estas cidades. E así como o arrabal vai a empezar a ser obxecto de toda unha serie de transformacións. Transformacións que non se chaman calles, rúas, non, chámanse murallas. E cando se fai esta rúa, ao largo do Cantón Pequeno e do Cantón Grande, cando se fai esa rúa, que ten esta sección, a sección antigua era apenas de 3 metros. É dicir, toda a población da Coruña entraba por aquí ou pola Rúa San Andrés, por ese máis ancha, a Rúa San Andrés. E que por aquí realmente era unha zona moi peligrosa que estaba batida polo mar, non como Parrot, senón que estaba batida directamente polo mar. Cando se fai isto, a mediados do século XVIII, o título que ten é de construción dunha muralla. Non é construción dunha rúa, é construción dunha muralla. E así se vai construindo todo este frente que vai chegar á Cidade Vella. Á cidade, porque o frente cubre todo o arrabal. E aquelas edificacións que eran moi vulnerables polas mareas, polos temporales, pasan a estar protegidas. O mesmo sucede na Cidade Vella. O sistema de fortificación vai abarcando todo o frente. E vai suceder algo que vai cambiar a vida da cidade da Coruña. Durante 300 anos, o Porto de Sevilla tuvo o monopolio do comercio cas colonias americanas. 300 anos. Podíamos chamar deuda histórica con Galicia, despois de todo, a pinta ao primeiro lugar que chegue aquí, dicindo que se descubriu algo por alá. 300 anos despois aparece o rol da cidade da Coruña que cambia, porque se introduce en unha rede, que é unha rede, vamos a decir en palabras de hoxe, global, unha rede internacional. Os barcos van a poder comerciar desde a Coruña. 1760 se abre
a posibilidade de que o Porto da Coruña, o Porto de Santander, o Porto de Barcelona, podan comerciar con América. Por que sucede isto? Porque xa as burguesías, digamos, das colonias xa estaban comerciando. Estaban comerciando con que eran outros colonias de outros países. E, claro, os que non podían comerciar eran os de aquí, porque os de aquí sí, todo tiña que entrar por Sevilla. Bueno, pois isto vai a cambiar. Radicalmente a cidade vai a duplicar, a triplicar a población a partir de 1760. E esta primeira obra vai a ser determinante, porque en ese momento, 1780 aproximadamente, se vai construir o primeiro edificio institucional no arrabal mariñeiro. Ese edificio institucional é a aduana. A aduana que está ahora aquí na Rúa Real, que está no que é o edificio da subdelegación de goberno. Por primeira vez fai unha arquitectura de arquitecto no arrabal da Pescadería que non corresponde, digamos, ca paisaxe urbana dese arrabal, que é de pequenas casas, de planta baixa e piso, como moito, digamos, de planta baixa e dúas plantas, unhas casas que fan unha casa que fai unha vivienda unifamiliar que fan uns holandeses, non? Pero, en calquer caso, fixadevos que o parcelario que hai aquí estreito nos permite saber as medidas que tiña a parcela da casa que había na Rúa Real ao largo do século XIX, aquí a iglesia de San Xurxo, onde actualmente está a Diputación Provincial, e os comerciantes que son cataláns, vascos, que son da zona de León, Malagatos, que se instalan na Coruña, solicitan, e que son xente relacionada co poder real, que é a que lle permite ter a concesión para comerciar con América, eses comerciantes solicitan dispoñer de solares para edificar casas neste frente. O poder real accede, fai un proxecto urbano moi interesante, o proxecto urbano en torno ao edificio da aduana, que permite instalar viviendas unifamiliares que xa non son viviendas unifamiliares ligadas a un camiño preexistente, porque ese camiño non existía, existía unha muralla, que é diferente. Non, son vivendas unifamiliares en línea, trazadas a cordel e cunha condición que impón o poder real, que esas viviendas, cando se construyan, deben de someterse a unha ordenanza de fachada. É dicir, eses comerciantes enriquecidos co comercio con América nos 20 anos que van desde a apertura do comercio hasta que se desenvolve ese proxecto, queren vivir na pescadería, queren vivir no arrabal. Eles son comerciantes, eles non son nobles, eles non son o exército. Non, eles son comerciantes, compran e venden, e queren vivir aí. Pero se lles concede estas parcelas con moito máis frente, menos fondo, ca planta baixa destinada a almacén, porque eles necesitan almacén, e ca planta primeira e segunda destinadas á súa vivenda. Son vivendas unifamiliares. É dicir, que temos, por unha parte, a vivenda artesana tradicional, por outra parte, a vivenda da primeira burguesía comercial con parcelarios diferentes. Estas son vivendas de 3 socos por planta, as outras vivendas eran de 2 socos por planta. Estas, ademais, con un linguaxe que é o que se chama o linguaxe culto da arquitectura,
en contraste co linguaxe que existía en todo o seu entorno, que era a linguaxe vulgar. Entran en xogo os arquitectos e os enxeñeiros militares. E aquí temos a imaxe, digamos, da Plaza da Aduana como un gran telón, non? Como un gran telón teatral, non? Dunha cidade que quere ocultar, non? A paisaxe urbana que hai aí detrás, non? E que quere ofrecer ao que chega, quere ofrecer esta imaxe única, non? Dunha paisaxe urbana ordenada, desde o Cantón Grande hasta o que é a Praza da Verdura, donde está actualmente donde estaba o que é a igrexa de San Xurxo, antiga igrexa, que nos marca toda esta identidade que non é xa o mismo grupo social que estaba, nin tampouco é o grupo social que hai dentro da cidade vella, non. Son un grupo homoxéneo socialmente, cos mesmos intereses de clase, de grupo, que adoptan unha linguaxe arquitectónica e tamén asumen uns instrumentos urbanísticos, a ordenanza de fachada, o alineamento, a regulación de alturas, a disposición dos socos, a utilización de materiales, aceptan, digamos, ordenadamente, digamos, unha nova linguaxe que é o que se acepta en Burdeos, por exemplo, na Plaza Royal de Burdeos, non? Donde, simultaneamente, 30 anos antes, se fixera isto, ou na Plaza do Comercio de Lisboa, onde se genera unha plaza enorme para recibir as mercadorías, que ese era o sentido desta plaza en frente do que a aduana. É o momento do mercantilismo que, desgraciadamente, en esta ciudade que esperou 300 anos, simplemente durou apenas 30 anos, 40 anos. A independencia das colonias, a ausencia, digamos, de políticas que nos permitiran ter unha Commonwealth, non? A española, de tal maneira que se pudiera seguir comerciando fai que o comercio colonial se funde e desde finales do 18 hasta 1940 non vai a ser posible o desenvolvemento. Pero xa está formado un núcleo importante de población no interior da cidade do Arrabal, un núcleo burgués, un núcleo que non é rentista da terra como o que vive no interior da cidade, non son condes, non son marqueses, non teñen dominios territoriales importantes, senón que se dedican ao comercio. Teñen intereses diferentes. E iso fai que este plano, para min, é un plano esencial, porque aparecen dous outros temas importantes. O texto, croquis topográfico del actual estado de la ciudad de La Coruña, donde se ve la inutilidad de las murallas, ¿no? As murallas son inútiles. Quen o di? Isto non o di un ingeniero militar, isto di un arquitecto municipal, que é José María Nolla. Un arquitecto que levantan un plano, José María Nolla, e di estas murallas non pintan nada aquí. E, ademais, na sala de sesións do Concello da Coruña se fala desas murallas como símbolos do despotismo.
como reflexo da intolerancia dos enxeñeiros militares. Fálase, digamos, pestes das murallas porque esa burguesía está demandando eliminar tanto as murallas da Cidade Vella como as murallas do Arrabal da Pescadería. Ben, empeza o desplazamiento, porque tan pronto como a burguesía liberal toma o poder en 1830, na Revolución Liberal, o Concello da Coruña pasa da Plaza da Azcárraga aquí, aos terrenos do antigo convento de San Agustín. E o mercado máis importante da Coruña pasa a estar no Arrabal da Pescadería. Estos son símbolos de poder, en realidad, non? E esos van a seguir avanzando en ese grupo dirixente da cidade que vai exixir adaptar a cidade aos seus requerimentos como clase social. E, polo tanto, non queremos as murallas, queremos unha plaza. É unha plaza que nos represente, unha plaza institucional, donde o edificio máis importante sería o Palacio Municipal, que non se situaría onde está ahora, ali detrás dunha canteira, ca canteira detrás, senón precisamente no lugar de privilexio, que é dando frente á bahía e dando frente á plaza, con dúas entradas a cada un dos lados e unha plaza relativamente pequena. Este é un proxecto de 1840 de José María Nolla, e planteando que todos os terrenos que houbera por aquí foran destinados a unha modificación do límite, que é o que estamos falando, que é un gran parque público, 1840. Pero, digamos, vamos a ver logo como eso non se fai. E, simultaneamente, esa burguesía que vai medrando en ese arrabal e que vai ocupando o poder municipal, que ocupa o poder municipal, empeza a introducir toda unha serie de técnicas urbanísticas e arquitectónicas de como debe ser a cidade. Ensanchar as rúas, ordenar as casas, que teñan unha vista adecuada, que teñan unhas condicións de habitabilidade e de saneamiento, traídas de aguas, saneamiento, etc. E plantean incluso unha ordenanza municipal do como debe ser unha casa. Non o din así, pero sí falan de que as casas teñen que ter unha composición simétrica, sí que teñen que ter unha planta baixa e unha primeira, digamos, de portas ou de portas-ventás dando a balcós, e que as galerías só se poden facer a partir da segunda planta. Só a partir da segunda planta. Evidentemente, ese paisaxe urbano ainda o temos aquí, na Rúa Rego de Auga, ou tiñamos nos Cantos Grandes, ou tiñamos... É alucinante ver como un artículo dunha ordenanza municipal é asumido colectivamente como un proxecto de casa tipo desa pequena burguesía, porque non é gran burguesía, é pequena burguesía, que o asume como tipo e o desplega por toda a cidade, que vai a conducir a que en moitas cidades e pobos de Galicia suceda isto. Pero ordenanzas municipales que falen de galerías, a Coruña. Por qué? Porque aquí hai unha industria de vidrio desde 1810, 1820, e a gran industria de vidrio de 1840 na zona, digamos, traseira da cidade. E porque aquí hai unha industria de carpintería tan importante como que é capaz de estandarizar, unha palabra típicamente industrial, non? O sistema de construcción dunha fachada.
Claro, unha fachada que non deixa moito espacio aos arquitectos académicos para introducir aquilo que era a ornamentación e, polo tanto, pois como que non, que non. Bueno, e xunto ao proxecto da Plaza de Noia dos anos 40 vai a triunfar, digamos, ou se vai a producir unha conexión entre o poder militar e as élites urbanas desa burguesía, que son sobre todo financeiros e políticos, de tal xeito que o proxecto definitivo da plaza, que é este de Faustino Domínguez, que é o proxecto actual, ten 110 por 110 metros. A plaza anterior tiña 50 por 70, era como as plazas que se estaban construindo no País Vasco, por exemplo, non? Que eran plazas axustadas ao tamaño, non? Das cidades. Esta é unha plaza enorme, é a plaza máis grande de Galicia, máis grande que a plaza do Obradoiro. Outra cuestión é que non o parezca. O que sucede é que era tan grande que non puideron meter, digamos, o ayuntamiento detrás e tuveron que correlo hacia adiante. E agora, en vez de ser 110 por 110, é 110 por 90. Pero, en calquer caso, é unha plaza enorme, todos o sabemos, os que estuvemos por ali, comparativamente con esas plazas máis recollidas, non? Das cidades que se construyen en eses anos, 1860. Igual que a burguesía, primeira burguesía comercial, planteaba un novo tipo, aquí aparece un novo tipo tamén de vivenda, de edificio. É un edificio familiar, aínda que ten baixo e 3 plantas, pero que ten un almacén en planta baixa e que ten unha vivenda por planta nas plantas superiores. E que vai sustituir este paisaxe urbano, e aparece aquí, precisamente, o novo tipo edificatorio para que se vexa a diferencia radical que hai xa co que é a paisaxe, a arquitectura, a linguaxe vulgar e a linguaxe culta. Aquí tamén en esta fotografía aparecería a parte traseira que a zona do parrote. Ben, a importancia desta burguesía é que construye unha identidade. E construye unha identidade donde? Nos límites da cidade, da Plaza Forte, derribando murallas, que non quede, que non desexa que haya murallas, desexa conectar e facer a súa plaza, de tal maneira que ningún elemento vai a recordar a preexistencia anterior, hasta que se fai o aparcamento subterráneo. E aparecen as murallas, claro, evidentemente, pero en realidad a burguesía adopta un papel de impoñer o seu modelo de cidade ca institución que esa burguesía lidera, que é o Concello, e situándose ela, porque son os niveles altos da burguesía, situándose en este frente. Non donde planteaba o Concello en 1840, non, se sitúan neste frente en un pacto, entendo, entre o Ministerio da Guerra e esta burguesía. Porque, en calquer caso, o Concello planteará as súas alternativas. E que hai en este frente? A burguesía financiera, o Banco da Coruña, estes dous solares, o Banco Pastor, este outro solar, diputado a Cortes, concelleiro, alcalde, están aí todos os que aprobaban ou denegaban, construyen a súa cidade, que, por certo, a fixeron ben, é dicir que unha cousa é que ante a proposta de Noia de situar o Concello aquí
e, polo tanto, ter unha doble fachada dos dos espacios o poñe no outro lado, o que vai provocar que este concello se inaugura 50 anos despois de que se dá a primeira licencia de edificación. Porque non cabe. Non podían desarrollalo. Esa burguesía, que xa non é unha burguesía comercial, é unha burguesía financiera exitosa, triunfadora, e que, polo tanto, non precisa para nada que nadie lle diga como ten que facer as súas casas, e moito menos a Real Academia. E, polo tanto, a ordenanza primeira, xa no primeiro expediente, xa modifica, mira, eu quero poñer unha galería aquí arriba. E se me deixas tamén quero poñer uns miradores aquí, bueno, pa diante. E se tal, un sotabanco aquí arriba, e logo así unha terraza aí. Nada que ver cas casas de paredes. As casas de paredes era unha aceptación dun tipo arquitectónico que é asumido totalmente polo grupo social que vai a vivir aí. Pero para entender eso, a partir de 1860, que é a aprobación da Praza de María Pita, 1859, hai que entender outra cuestión. Esta cidade vai a modificar tamén de novo o seu rol, tanto a nivel de Estado como a nivel global. Se vai a construir un gran recheo e un porto para que? Bueno, no século XVIII se elimina o comercio de esclavos e, polo tanto, non se pode, non poden os que antes comerciaban con esclavos africanos que os levaban a cortar caña a Cuba, a Santo Domingo, a Brasil. Entonces comenzan a ser sustituídos por grupos sociais que non teñen poder en Irlanda, en Galicia, en Bretaña, e aparecen grandes infraestructuras de conexión de redes importantísimas de tráfico de carne humana, en este caso europea, que van a permitir o desenvolvemento desas cidades. É o caso da Coruña e de Vigo. Non se entende a Coruña e Vigo sino os millóns o medio millón ou millón de persoas que sale por aí e o comercio que se xenera en torno a esa actividade, que é unha actividade fundamentalmente de carácter de expulsión de un excedente de población en Galicia, que en aquel momento tiña cerca do 13% da población do Estado, cando hoxe en día ten o 6% da población do Estado. Pero neste recheo tamén a mirada á burguesía non se vai a de alguna forma, non vai a deixar de estar presente. En ese recheo querense facer mazas de vivendas. Bueno, as cousas se repiten continuamente, non? Quere dicir, o límite por parte de un sector desa burguesía é facer mazás, é facer solares, é vendelos, é compralos, Afortunadamente non foi así, non? Afortunadamente non foi así. Pero que quede claro que este elemento aparentemente tan inocuo é un elemento que vai a relacionar as murallas da cidade cas murallas do arrabal. E entonces vamos a entender as operacións que pasan nos dous lados, non? Vamos a ver que... bueno, hai unha que a Praza de María Pita, unha modificación do frente das rúas totales,
e incluso o derribo de todas as casas do frente da rúa Rego de Agua e a expropiación dos 7 ou 8 casas que vedes aquí, entre o Teatro Rosalía e as dúas primeiras casas do ano 1865 que son propiedade dos presidentes do Banco da Coruña. Todas estas casas están condenadas. E por quen están condenadas? Ese é o tema. Están condenadas para ser sustituídas por un tipo de parcela similar á da Plaza de María Pita. É dicir, polo mismo grupo social, que demanda unha posición no límite da cidade e que é o que vai a constituir este novo fragmento do paisaxe urbano da Coruña, que é a Rúa Rego de Auga Mariña. En definitiva, se trata da privatización de toda a Plaza da Verdura, que pasa a ser ocupada polas novas edificacións, e a expulsión daqueles que se opoñían a este proceso de sustitución. Todas estas fincas foron compradas por quen? Bueno, pois ese é outro dos temas interesantes, porque estas cousas non suceden en xeral por casualidade, senón por unha voluntad política de grupos sociales concretos que introducen a súa marca na cidade. En este caso, nos límites, nos bordes. En todo este frente que vai de Porta Real hasta o Cantón Grande, 1856, 1880, 1859, 1890, 1860, 65, 70, 84 e 1865, 85, se renova todo ese frente. E interesantísimo é que se renova o frente e, evidentemente, aí está a burguesía coruñesa, cuyos sectores menos especulativos, vamos a decir, fan as súas casas e se negan a que se edifique en estes recheos. Cousas que si se fixo en Vigo, por exemplo, na rúa no que é a Plaza de Compostela, non? E a parcelación de todo eso e, polo tanto, unha solución diferente. Bueno, entonces é así como vemos concatenando dous temas que aparentemente parece que son diferentes, pero que en calquer caso, cando se fala disto, fálase como ensanche. Pero isto non foi un ensanche. Isto foi unha operación de parcelación por parte do Ministerio de Facenda, que lle nega autoridade ao Concello da Coruña e rexistra os terrenos ao seu nombre, e fai 160 parcelas ou solares que son subastados en subasta pública. E quen compra eses parcelas ou solares? Evidentemente, os que vivimos antes. En todo ese frente, moitos deles van a estar aquí, como inversores. O solo perdeu a súa valor desde o punto de vista productivo. O solo ten un valor como mercaduría, en tanto que nel se pode construir pisos, alquilalos e aparece unha nova visión da propiedade burguesa. Aquí temos a nova paisaxe urbana de ese fragmento do Campo do Carballo, non? Donde haberá un área residencial da burguesía, un pequeno barrio, non? Donde non se permitirá la construcción de casas terrenas o de un solo cuerpo en esas rúas. Por qué? Estas casas son as vivendas obreiras. Entonces, ¿dónde están? Porque se supón que se a Coruña pasa de 20.000 habitantes en 1840 a 40.000 en 1900, non todos eran burgueses.
¿Dónde están? Pois a burguesía se ubica aquí, con este tipo de parcelario, con este tipo de parcela de mazán con doble fachada, non? E con estes tipos edificatorios, non? E se vai a construir o seu barrio en torno inicialmente dunha plaza, non? E o arrabal, o proletariado se vai a ubicar fundamentalmente nas zonas de Santa Lucía, nas zonas de Nelle, nas zonas de Outeiro, nas zonas periféricas, donde sí, aí se podía construir vivienda obreira, unha zona de Monte Alto, non? De feito, aquí é onde está a área industrial, vamos a decirle, un polígono industrial de 1854, e aquí aparecen todos eses desarrollos urbanos a partir de 1900 que nos xeneran este tecido que non é un tecido de un nivel de ordenación similar a o que se está facendo no frente. Non, son casas de planta baixa e piso. E hai algo que é moi interesante, que como aparece un novo límite. E o novo límite o marca o proxecto do ensanche de 1885, que colle o campo do Carballo que xa está edificado e o mete dentro, o mete como ensanche. Por qué? Polos beneficios fiscales que ten ser ensanche, desde o punto de vista da contribución, desde o punto de vista da fiscalidade, desde o punto de vista da utilización de recursos municipales, etcétera, etcétera, etcétera. Non é unha... Xa estaba urbanizado, non era necesario, pero se mete dentro, evidentemente, porque hai unha visión de clase de construción dun barrio que está aí e que forma parte desa cultura hexemónica en este momento da historia de construción da cidade. Pero claro, hai que crear unha nova muralla, porque que non sea cuestión de que este proletariado, digamos, se introduza no interior do tecido do ensanche. E cal é esa nova muralla? A pesar das indicacións da aprobación definitiva de que todo este frente da rúa de Juan Flórez tiña que formar parte do ensanche, ese deixa no fora. E aí aparece toda a industria da burguesía coruñesa que reside no ensanche ou no frente Marina Plaza de María Pita. É o novo muro, porque de feito é unha muralla que só ten como penetracións unhas rúas ou unhas aperturas a la Primera Coruñesa, al Casino de la Coruña, ao que a Fábrica Ortiz, a Finca Molezún, etcétera, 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 donde, ao largo de todo este frente, que logo vamos a ver, que lle chamo quilómetro 601, hai 10 propietarios. É importante ter en conta este dato, porque senón non entendemos o que vai a pasar co desarrollismo. Eran 10, non eran miles de veciños, non? Aquí vemos os anos 20, a forma do límite na cidade bella, na cidade, digamos, da cidade Xardín, dos paseos, da cidade balneario, do Monte de Santa Margarita, evidentemente con acceso directo desde aquí abaixo, ese era o proxecto, pero a partir de aquí aparecían as fábricas deses industriales coruñeses que vivían na Plaza de María Pita, en Rego de Agua, no frente da Marina, en toda esa parte, pero que tiveran esa, digamos, oportunidade enorme de construir un novo límite
E iso é a singularidade desta cidade. Sempre foi construindo un límite no borde ca baía que é un límite dulce, non? Que é os paseos, non? Claro, unha cidade que ten desde o Parrote, prácticamente, hasta a Plaza de Ourense, que é 1 quilómetro de lonxitud, unhos grandes xardís, non? Que corren ao largo da baía e que dan frente á residencia da burguesía coruñesa, non? Pero que son accesibles por toda a xente que vive na cidade, é unha cidade modélica, é unha cidade referencial en toda Galicia. E iso é o que temos que entender en esta cuestión del límite, como a burguesía acerta plenamente en esa posición de que os terrenos que foron ocupados e que eran das playas é un tema actual tamén, é o tema do porto. A burguesía demanda no 19 que eso non sea edificable, que eso sea espacio de ocio para eles, primeiro, que son os que teñen tempo libre para levar aos fillos ao parque, lóxicamente non van a ser os obreiros da fábrica de tabacos, pero en calquer caso, donde poderá ir todo o mundo, un espacio libre, accesible a todo o mundo, e iso na Coruña marca, porque é unha ciudad, en ese sentido, que ten un espacio de integración de clases, ou polo menos de contacto dunhas clases con outras que non todas as cidades poseen. En calquer caso, toda a periferia se empeza a desenvolver e se chega, digamos, ás tipoloxías da vivenda obreira da Coruña, chegan polas estradas hasta Sada, chegan polas estradas hasta Mera, son os mesmos tipos, construídos ao mesmo tempo, a mesmo tipo de casa de planta baixa, con 2 ocos, porta, ventana e unha guardilla que logo medra unha planta, que logo lle poñen unha galería na segunda planta. Esas cousas se expanden, non, polo territorio e dan unha idea do que é o crecemento da cidade. Hasta que, en un momento dado, hai unha república, no ano 31, e plantea outra historia. Rei Pedreira e Caridad Mateo fan este proxecto. É o proxecto do novo centro urbano, non? É un centro urbano no borde, que adopta unha solución lineal, non é un edificio. É, digamos, unha megaestructura, casi diríamos, porque este proxecto ten baixos comerciales, unha plantas destinadas a oficinas, 2 plantas, e edificios destinados a viviendas. E vai desde o Banco Pastor hasta a Rúa Real. Evidentemente, era un proxecto acorde con aquel tempo maravilloso onde todas as expectativas eran posibles e máis despois de que a partir dos anos 10 e os anos 20 en Europa se estaban facendo os grandes concursos internacionais de arquitectura sobre a centralidade en Berlín, ao que participa Mies, ou sobre centralidades en París, centralidades en Bruselas. Se está planteando toda esta cultura arquitectónica de donde evidentemente se precisa un operador inmobiliario que non existe nese momento na cidade da Coruña, e isto se desenvolve este proxecto do 31 e 36, pero vamos, en calquer caso, a aportación máis grande que ten a República é que por primeira vez se vai a visualizar de forma potente o que é o proletariado, a vivenda obreira, as iniciativas de vivenda obreira. Hasta ese momento existiran iniciativas, sí, pero non deixaban de ser puntuales, marxinales, de 24 casas no campo de artillería. No, agora se van a plantear 1000 viviendas para obreiros. Por parte
de Pedro Mariño, de Tenreiro e de Stellés se desarrolla este proyecto da Asociación Sociedade Cooperativa Concepción Arenal 1928, 1000 vivendas para obreiros, con diversas tipoloxías de edificación e con unha resposta ao gravísimo problema de vivenda, como hai agora, se non estamos descubrindo nada. É dicir, a vivenda se convertiu no gran negocio inmobiliario e a renta urbana, é dicir, a extracción das rentas da población empleada no sector industrial se realiza a través da vivenda. Aquí están todas as tipoloxías, todos os centros culturales, bibliotecas, evidentemente, zonas verdes en torno á playa de San Amaro. Un lugar simbólico, primeiro porque é un límite tamén, pero tamén porque vai ser o espacio donde van a fusilar a Maseda, que era o presidente da cooperativa. Quizá a alguén non lle gustaba este tipo de alternativa. É un momento tamén donde por primeira vez a clase obreira vai a ter un ensanche obreiro. Un ensanche especificamente obreiro, nunha finca que tiñan os Suárez Ferrín, en este ámbito. Van a construir, van a urbanizar unhas calles e van a promover entre 1931 e 1939 se van a promover aquí centos de viviendas en plena república que son viviendas de renta limitada, de aluguer, pero destinadas aos obreiros, con un tipo de planta que non ten nada que ver, son estas plantas, nada que ver cas plantas das viviendas burguesas dos ensanches, nin do campo de Carballo, nin do... Son de 60, 70 metros cuadrados, pero que van permitir que a clase obreira xa non viva nas periferias, sino viva en pleno contacto, por exemplo, co que o casino, co que a Plaza de Toros, co que o ensanche burgués. Non estaba aquí a Casa Obreira, aquí estaban as grandes propiedades, como veremos logo, desa burguesía, non? O tema da cuestión da vivenda obreira planteada na República. Ou das clases medias burguesas, como o ensanche de Riazor, que incorpora a idea da mazá con patio frente á mazán compacta que aparece nos ensanches do campo do Carballo. Ou os grandes equipamentos públicos, o caso do mercado de San Agustín e de promoción inmobiliaria que se desenvolve en torno a él. Ou, digamos, aquí non está, pero o que o primeiro proxecto da Universidade da Coruña, que é unha universidade industrial e comercial no que hoxe é o campus de Riazor. Eso non iba a ser unha cidade escolar, iba a ser unha universidade, para o que xa estaban comprometidas as escolas de aparelladores, as escolas de enxeneiros técnicos, as escolas de náutica, as escolas de comercio. É dicir, se estaba urdindo, digamos, unha resposta moderna frente á Universidade de Santiago. Porque eran carreiras técnicas, fundamentalmente, o servicio do comercio e da industria, que aí é onde se ve tamén un tema importante. E, bueno, a cidade cuartel, a cidade da posguerra, que se apropia, digamos, de todos estes grandes terrenos que xa tiña delimitados o Ministerio de Defensa, modifica a escala e privatiza, e que hoxe sigue estando, digamos, no conflicto. Quero dicir, cando hoxe vemos o tema de poñer encima da mesa o debate sobre a subasta de terrenos no límite norte da plaza da Cidade Vella,
Eso ven do ano 1840, no momento en que 50, no momento en que o Ministerio da Guerra colle os terrenos do común e os rexistra o seu nome en Madrid, sin que o Ayuntamiento o sepa. E cando o Ayuntamiento quere solicitar usar eses terrenos para os seus proxectos, se lle recorda que iso é de titulares do Exército. Estamos en este momento, nos anos 60, cando tamén hai outro momento de ruptura, non? Donde están publicados todos estes maravillosos textos, non? Donde heredamos este paisaxe urbano unitario dunha auténtica cidade patrimonio da humanidade hoxe, non? E donde empezan a pasar cousas que realmente teñen un interés relativo, pero teñen un interés de límite. Por que no límite? De novo, donde ese novo grupo social que aparece co desarrollismo nos anos 60 vai a introducir o seu modelo de cidade. No límite exterior, na zona dos grandes polígonos residenciales, non? Por un lado, pero tamén no límite interior que fixara ca aprobación do plan de ensanche. Que é o que sucede aí? Aí, entre prácticamente o núcleo de Santa Lucía, Palloza, Catro Camiños, non? E a Plaza de Pontevedra, en ese quilómetro, no quilómetro 601, hai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 propiedades. Hai 11 propiedades que van a compactar totalmente todas estas mazas en aras, digamos, dun proxecto de modernización da ciudad, con densidades en torno a 500 vivendas hectárea, tanto en esta mazán da Palloza como esta outra da Riazor. E que, de algunha forma, van utilizar un instrumento específico, que é a ordenanza de edificación aberta, que é que vai permitir, precisamente, a construción das torres. Totalmente descontextualizadas, digamos, porque é unha rúa de 24 metros de anchura, a que vai soportar, pois, todas estas torres que vemos por aquí, pero que, en calquer caso, non nos debe de extrañar, digamos, o modelo, o tipo edificatorio que xa non construye cidade, non construye barrio, sino que é un único edificio o que é levado adiante por un operador inmobiliario potente, ¿no? Capaz de desenvolvelo. Moitas veces son cooperativas de alféreces provisionales, cooperativas de maestros, cooperativas de funcionarios, etcétera, etcétera, as que van a desenvolver, por exemplo, neste 13.000 metros cuadrados desta finca, pois 400 viviendas, non? E na primeira fase 104, na segunda, en total, pois 700 viviendas, en un terreno de aproximadamente 13.000 metros cuadrados, non? E, digamos, a outra cidade, ou outros barrios da cidade, que donde se desenvolve a actuación do Estado, no tema da vivenda, na vivenda social e na vivenda cooperativa. Bueno, en calquer caso, non trato de prolongarme moito máis, son os anos os mismos anos de como estes operadores inmobiliarios operan na periferia.
1963, 1964, 1965, urbanización de Santa María de Canide en Mera, urbanización de Punta do Fadoiro, urbanización de Santa Cristina, para segunda residencia. Non están pensados como primeira residencia. E que aparecen pois, ligados a un tipo de parcelario, a un tipo de desarrollos urbanos que coinciden tamén no tempo con estas operacións de transformación radical da paisaxe urbana. É o momento en que se inicia un proceso no que estamos actualmente e que é un proceso invisibilizado desde un punto de vista institucional, donde a cidade non é unha población de 250.000 habitantes, no término municipal da Coruña, ou 270, non. É unha población de 700.000 habitantes en A Coruña, Ferrol, Pontedeume, Betanzos, que forman un continuo de solo clasificado como urbano en esta área donde hai que entender que os problemas que se están xenerando aquí precisan unha institución propia, non? Que dé resposta a esas grandes desconexións, non? Entre unhas institucións de carácter municipal que non ven, digamos, os problemas do nivel superior que é o supramunicipal. E en eso estamos. Hoxe, precisamente, creo que outro dos grandes debates a desenvolver é cal é o límite da cidade do siglo XXI, porque de non marcar un límite, evidentemente a expansión vai a seguir desenvolvéndose en pequenos fragmentos, en pequenas iniciativas que se van a expandir polo territorio e que van a ir en contra desa Carta Europea de Ordenación do Territorio, Carta Europea do Urbanismo, Carta Europea da Cidadanía, donde o tema da mobilidade, o tema da cohesión social, o tema da integración ten que formar parte fundamental da cidade do século XXI.